ou non ser? Que puto cabrón este tío. Este cabrón que falaba cas calaveras, macho. A mí é que hoxe xa, pola mañá xa me empezaron a rayar. Porque chamaronme e dixeronme, tú apuntaste a un curso de monólogos. E eu vou, onde me mandei? Se eu apunto non me perdeu, se fai falta, eu vou a como chinchila se me pagai o viaxe. Entonces dixen, pois nada, pois alugou e xa me joderon porque o primeiro papel que me dan é ser ou non ser. Me cago na leche, con dicisa que eu son e xa me empezan así. Isto non pode ser. Claro, eu empecé a rayarme xa e dixen, como pode ser isto que xa desde os inicios dos tempos tes que decidir algo? Eu non quero. Eres óvulo ou espermatozoide? Se quero ser os dous, que pasa? E despois xúntanse, porque como queren decidir, xúntanse. E despois tes que decidir, son XX ou son XY? É como despois a cojones tes que nacer, pois naces. E naces home ou muller. E se naces muller xa cagache, porque iso é unha desgracia. E xa chegas en parvulario, e xa ven unha vez de dicir por ti, que che dice, ven a agarrarche as bochechas, e dicesme, ai, é guapa, ou xa tes a desgracia encima, a riquiña. A riquiña. E da riquiña pasas a ser a amiga da guapa. E a amiga da guapa ten a cruz por vida xa. Eres a amiga da guapa, eres a fea, eres a simpática. E digo, e que pasa se non quero ser a amiga da guapa? Que pasa se quero ser guapa, fea, simpática e desagradable ao mesmo tempo? Estás jodida porque se eres chica, tenche gustar os chicos. E se eres chico, tenche gustar as chicas. E que pasa se che gustan os dous? Ou se non che gusta ningún? E se che gustas tú tanto a ti misma que non quero ser nada de nada máis, non quero yo, nada máis. A cuestión é que sempre hai que decidir, joder. E dicenche, tú eres de ciencias ou eres de letras? Estudias ou traballas? Esta para ligar, macho, tío, é que che dicen, tú que faz, estudias ou traballas? Pois está de moda ser nini, coño, e non fago de unha e outra. Pois non, eu quero ser científica en biología, estudiando física nuclear, e sabendo as de Dios, aí a rascarme despois como cobras de Dios, podo rascar a barriga despois toda a noite e tal, eu que sei, non sei. E como dicía o tipo este, que me chamou a atención, é que o Hamlet este era xa hostia. Dice, non entendei, isto é importante. Morrer, dormir, nada máis. Te vivía de puta madre. Notase que era fillo de ricos, coño. Vai dicir con miña mãe, nada máis dormir, nada máis, e xa está. É que a ver, o sea, de dormir non é o meu fuerte, eu son de pouco dormir, pero morrer, macho, tampouco. Non lo veo. É que chegan as 9 da noite, tú imagínate. Chegan as 9 da noite, sales do curro, tal, entón a xente manda unhas cañas e dices, tú non vou ir para a casa, eu vou ir para a casa. Tonterías, para a casa, vou estar igual iso alemán, voume para aí, tomar unhas cañas, unhas cotichuelas, non sei que, na casa de vale a 3, pois chegas ás 7 da mañá a casa. E cruzaste con teu pai na porta. E tú entras, non? Tú entras, que tal? Bien, papá, bien. E díceme meu pai, mirándome aos ollos, Mónica, o que perde a noite perde o día. E eu testo da razón do mundo, papá. Amigos, ser ou non ser? Esa é a cuestión.